Ola xente, benvidas á nosa calle. Que nervios, que subidón. A ver, en Sex falaremos de... Pois, de que imos falar? Dos corpos, do goce, de fantasía, de porno, das relacións íntimas... Non temos límites. Estes temas motívanos que flipas e gustaríanos moito que nos acompañaras mes a mes cos contidos quentiños que vos traemos. Todo isto da calle foi idea desta mona atacada. Ai, eu tamén te quero. Eu quería ser booktuber, pero aquí estamos para falarvos de sexualidade. Imos traer temas que nos parecen interesantes e dos que ainda temos moitas cosas que aprender. E, por suposto, contando con vos, claro. Bueno, pois neste primeiro capítulo vamos falar de diversidade sexual. Eu pensei que sabía moito deste tema xa, pero falando con elas dime conta de que non teño nin idea. Ademais, tamén me din conta de que son binario, non era? Sí, binario, Edu. Bueno, pois a diversidade é enorme. Comezamos. Somos Sara, Eduardo, Edu. Xela, somos Sex. Non dixen o de somos sex. Somos Sex. A ver, o primeiro para falar de diversidade sexual é ter claro que as seres humanas somos seres sexuadas, que temos órganos sexuais, vaya, xa nacemos con eles, de serie. E o segundo, que para falar de diversidade, por favor, temos que rachar xa dunha puta vez co sistema sexual binario de merda. Que é o binarismo? Muller, Homes, homes, heteros, femenina, Masculino. feminino. masculino. Isto é un sistema sexual binario de mierda. Un sistema que só nos deixa clasificarnos nun lado ou noutro. Só das opcións. Pero é que pasa se, por exemplo, os teus órganos sexuais non encaixan como sendo enteiramente femininos ou enteiramente masculinos? Segundo este sistema sexual binario de mierda que nos chocaron Xa o dicía a activista aquela... Ai, como era? Sí, Ricky Wilkins, que o binarismo sexual divide e polariza a sociedade. E eu estou a tope con isto. Ricky Wilkins, Ricky Wilkins, Como cool. Sí. O binarismo, home, muller, homo, hetero, non é suficiente para definirnos na nosa inmensa diversidade. Dato, no mundo hai 7.000 millóns de identidades sexuais. Explota isto. Tendo isto claro, vamos falar da verdadeira diversidade sexual. Para iso, debemos ter claro 4 conceptos moi importantes. Ai, espero non liarvos moito. Vamos a falar do sexo biolóxico, da identidade sexual, da orientación do desexo e da expresión de xénero. Todo isto pode soar parecido, pero non ten nada que ver unha cousa coa outra. O sexo biolóxico son as diferenzas entre as persoas en canto a cuestións biolóxicas, é dicir, aos xenitais, ás hormonas, a unhas minúsculas cousas que temos dentro das nosas células chamadas cromosomas. Buah, vaya palabra. E como vai isto? Pois, según as cuestións biolóxicas, podemos colocarnos nos extremos sendo homes ou sendo mulleres. Pero quietos todos. Hai unha chea de dimensións intermedias que flipas. Por exemplo, hai persoas que teñen unha combinación dos dous tipos de xenitais, como dixo Xela, como útero e pene, ou outras moitas. Como te quedas? Pero iso que dis é o que se chama intersexualidade. Ya, Sedu. Iso penso que foi o que nos explicaron o ano pasado na clase. Dicían que un rapaz de cuarto, pois, que era marica, porque tiña, non sei, como de muller. Tiña vulva, Bueno, si, iso, vulva. E pasa paranoia de días que foron, Ou seja, a peña queimábase moitísimo con eles no recreo. E os profesores non sabían onde meterse. E o noso titor, claro, acordoulle de explicarnos o rollo. Non tengo ni puta idea da intersexualidade, pero bueno, os lo voy a explicar. O rapaz, pois non sei onde marchou. Penso que cambiou de instituto e xa non volvemos a ver nada máis del. Que noxo de peña. Se queres, podelle facer budo na planta dos pés. E se nos estades escoitando, andade con ollo. De verdade, non poden asumir que somos diferentes? En serio? A mí estes temas póñenme moi triste. Vamos a remolque. No, é que en Alemania flipas. Cando nace un bebé podes escribir con terceiro xénero ou xénero X. E aquí nada. Ou eres home ou eres muller. Como debe ser. Non vai a ser que os do rexistro se lle cante moita cabeza. Oh, que tristeza. Xa sabes que non podo comelas. E para saber de todo isto de xeito super pro, é importante saber que é a identidade sexual. Que é, pois, como ti te sintes.
home, muller, home e muller á vez. Incluso hai xente que non se sinte nin home nin muller. Ou temporalmente home e temporalmente muller. O sea, ainda acabamos de empezar. Imaginadevos a infinidade de combinacións que poden ser posibles. Eu aprendi un mogollón con este vídeo que vos deixo por aquí. Non sei, por aí vai a ligazón, meus. Bueno, e ademais tamén aprendín que debo ser... cisxénero. Sí, e clariño ten cero, Eu pártome contigo. Encántame a palabra desexo. É tan sonora, encheseme a boca. Desexo. Xeo. Xeado. Xela. Xabón. Desexo. Desexo. Xela, corta o rollo que non hai máis ratería. Isto, pois, que é super susceptivo e variable que pasa ao longo da vida. O desexo flúe. Podemos falar de homos, heteros, bisexuais, pansexuais... Ui, iso que é? Pois son persoas que se senten atraídas por outras persoas independentemente do seu xénero. Vaya, que se fixa na persoa é puto pelota. O sea, punto pelota. E logo están as persoas asexuais, que non se senten sexualmente atraídas por ningún dos dous xéneros. Bueno, a ver, isto non quere dicir que non se enamoren. E o máis flipante de todo isto é que todas estas opcións son posibles. Explota aí, son posibles. Hai que dicilo ben alto. ¡Viva a diversidade sexual! Viva! Ai, como me conta aprender isto? Pero falta falar da expresión de xénero, que basicamente é como a sociedade fai que te comportes, sendo feminina ou sendo masculino. Buf, iso padecímolo todas. Eu odiaba cando a miña nai me puña aquel puto lazo rosa na cabeza. Non me deixaba pensar, xúrolo. Que, así quedei. Sí, xusto, iso é a expresión de xénero. Buah, pois flipades moitísimo porque outro día o meu pai miroume super mal, pero super mal, rollo así. Pois miroume así porque me depilei as pernas. Eu, claro, como me din que para xogar e correr é mellor que este depilado porque son máis aerodinámico e chego máis velocidades. Ai, uns por tanto e outros por tan pouco. E ademais, teñenme dito que teño xestos de loca e que parezco marica porque non sei que fago cama. Bueno, esa é unha gilipollez. Non hai xente super masculina e super feminina, é unha mistura. Que crack, Edu. É un remexido que debería ir cambiando. O futuro pasa por construir novas masculinidades. Entender que porque sexas máis forte físicamente ou porque non chores, non és máis macho. Temos que deixar de concebir todo de xeito tan binario. Que puto pesadelo! No sexo somos todas iguais porque somos todas diferentes. Ai. A diversidade é a hostia, E vos en que punto estades? Tía. Bueno, a ver, tranquilos, que descubrirse a unha mesma leva o seu tempo. Ademais que cada quen ten o seu ritmo. A ver, que eu ben sabedes que son lesbiana, pero que sabes nun futuro me irá o rollo testosterónico. É que esa posibilidade incluso me excita bastante. Sí, creo que sí. Bueno, a ver, non creo. Pero, bueno, eu que sei, e vos que? Mollados un pouco, joder. Que queres que digamos? Tía, posnos un apreto así, a golpe de primeiro vídeo. Nós non estamos tan on falla como a ti, pava. Pois eu, nese proceso do que falas, de atoparse unha mesma e tal, non é tan fácil. Podes sentir medo ou dúbidas mentres vas vendo as cousas que hai. Ademais, hai tantas cousas das que non coiches falar, podes sentirte un extraterrestre ou unha loser da vida. Xa. Pois eu non sei. Penso que o máis importante é respectar a todo o mundo, independentemente de como sexa. Bueno, é gozar. Sí, gozar é o carón da tua churri, verdad? Non me vaciles. Ai, que enconado estás, Eduardo. Vivo, amor! Bueno, o próximo vídeo vai ser un flipe total, así que se queredes tedes algunha pregunta, dúbida ou que sexa, deixado por abaixo por os comentarios e se é un pouco máis privado, pois polo correo que o deixamos por non sei por onde. Abaixo, Edu. Onde sexa. De suscribirvos, bueno, ao Insta. E non vos esquezades de suscribirnos. Suscribirnos, non, vale. Seguirnos. E non vos esquezades de seguirnos no Instagram, que iremos publicando vídeos, fotos e algunhas cousas varias sobre as nosas insulsas vidas, que son como as de todos. Bye, bye. Apertas. Dalle a música aí. No, a estrutura treme e o futuro